Ola a todos, papás, mamás, antes de nada, moitísimas gracias. Gracias polo vosso apoio, fostes papás, fostes docentes e fostes traballadores. E probablemente sen o vosso traballo na casa o nos hubiera sido ainda moito máis difícil do que foi. Así que de verdade, moitísimas gracias. E agora a vos, nenos e nenas. Non sabedes o que vos botamos de menos, non sabedes a pena que nos dá non podernos despedir de vos. Sempre ides a levar un trociño do noso corazón porque fostes o meu primeiro grupo, os meus primeiros nenos e nenas, así que sempre me ides a ter, pase o que pase. Pasavos algo, chamademe, da igual en que día, en que momento, como sea. Contactade comigo e sabedes que sempre vais a ter unha cara visible ou polo menos unha compañeira que vos poida resolver ou axudar na medida na que poidades. Non vos esquezades nunca de min, eu non olvidarei de vos e volverémonos a ver. Estou convencida de que nos volveremos a ver e que nos poderemos dar ese abrazo que tanto me gusta e que por estas circunstancias pues non o podemos facer. Bicos, moitos abrazos virtuales para vos. Ola a todos e a todas, con este vídeo queremos agradecervos de corazón ás familias e a vos, nenos e nenas, todo o esforzo realizado durante esta cuarentena. Non foi unha situación fácil para ninguén, pero seguro que desto sacamos moitas cousas positivas. Eu deime de conta o moito que vos boto de menos e todo o que me dades no día a día. O importante e o bonito que é ser mestra, pero con todos os nenos e nenas ao noso arredor e non a través dunha pantalla. Que sepades que estou moi orgullosa de vos e que vos quero moito. Desexo-vos que pasadedes un super verán e mándovos un super bico. Eso que tú me das es mucho más de lo que pido. Todo lo que me das es lo que ahora necesito. Eso que tú me das no creo lo tenga merecido. Por todo lo que me das te estaré siempre agradecido. Así que gracias por estar, por tu amistad y tu compañía. Eres lo mejor que me ha dado la vida. Por todo lo que recibí, estar aquí vale la pena. Gracias a ti seguí remando contra la marea. Por todo lo que recibí, ahora sé que no estoy solo. Ahora te tengo a ti, amigo mío, mi tesoro. Así que gracias por estar, por tu amistad y tu compañía. Eres lo mejor